fragmento da historia. Eis un rostro, unha historia xa contada. En unha habitación escura o inverno e cheiro a tabaco. É un médico que entra pola porta. Acode urxente a chamada da muller que dará a luz. A muller sentada na cama, o rostro apenas deixa adiviñar preocupación ou cansazo. Apoia ao seu carón o libro que lía e conserva un medio sorriso o cigarro na boca. Deixará de fumar só cando a posición incómoda, o esforzo, a dor. Acabado o parto, o médico ha limpado o cativo. Tiña ao saír o cordón enroscado no pescozo e estaba azul, mas logo había recuperar a palidez de seu. Finalmente marcha o médico e a nai observa, só de esguello, o recén nado. Non conta a historia, coido, mas volve fumar, como tentando borrar do aire o cheiro intruso de esparadrapos e líquidos desinfectantes, como tentando borrar todo vestixio daquela escena, borrar a dor da memoria. Cando o pequeno queda dormido, colle outra vez o libro e lee por entre os fíos de fume que soben dende os beixos. O resto do cuarto está en penumbra. Anos despois regresarán á Rusia patria. Ela para morrer cunha soga ao pescozo no silencio doutra súa habitación en penumbras. Estaba azul, mas logo había recuperar a palidez de seu. El pouco despois, con 20 anos, entre o cheiro a pólvora podre de algunha ignota fronte de batalla. Foi o médico, segundo a historia, o que deixou constancia do nacemento do fillo de Marina Tsvetaeva, para aqueles lectores que gustan de saber máis aló do que hai nas palabras dos poetas.